Bueno, pois falamos eso da historia dun clube de 100 anos, moita xente que traballou e que sigue traballando para que isto sexa posible, pese a eses malos momentos que se viviron, como en calquera historia da vida, seguistes aí tirando, seguistes apoiando este clube e iso permítenos que hoxe estemos aquí celebrando 100 anos de historia. Xente que traballou, xente que sigue traballando, como estas 4 persoas que temos aquí que nos van a falar un pouquiño máis sobre este libro. E para comezar eu penso que ten que facelo alguén que a día de hoxe preside o equipo que preside Antela, que é Pepe Pérez, e para que vos pido un forte aplauso. Agradecer a cando Miro me dixo no Brao de que estaba preparando un libro, a ver que nos parecía tal, xa de entrada lle dixen que a idea era buenísima, que nos parecía moi ben, que tirase para diante, que Xinzo é unha zona onde se vive o fútbol muchísimo, hai moita pasión por Antela, estamos convencidos de que o libro é un éxito, non vai ser, é un éxito seguro. A todas e a todos, eu estou aquí, iso quero reivindicar, non estou como escritor, nem como fillo predilecto, eu estou aquí como xogador do Antela. Xa sei que non cheguei a ser Ben Barek, ni moito menos, pero tamén tive un día glorioso que despois contarei aquí a Miro. Eu sempre digo que este home merecía unha estatua no centro da praza, porque os escritores e todos os demais desapareceremos dentro dun século, poucos se van a acordar de nós, pero seguramente os historiadores sí, porque os historiadores, un pobo sen historia é un pobo que acaba desaparecendo. E Miro leva uns cantos anos poñendo as súas traves para que esa casa común siga existindo dentro de moito tempo. Por lo tanto, é unha honra sempre estar con el, ver esa ilusión que ten por seguir construindo, porque o fútbol tamén forma parte da sociedade na que todos participamos. Por tanto, os que temos certa idade, o fútbol de alguma maneira era un idioma que mantiñamos cos pais, de unha maneira silenciosa ás veces, que era unha maneira, un desexo de transmitirnos esa emoción, de ir todos os domingos a Moreira e ver o Antela. Era difícil de explicar, non como para un neno o que significaba, e moito máis xogar no Antela. Formar parte do equipo, aínda que fose, como no meu caso, nos xuvenís, era tamén adquirir de alguna maneira unha condición de cidadán de primeira clase. Ibas tomar un viño, sempre te felicitaban porque meteras un gol ou reprochábanche que o fallaras, e ademais era un soño exclusivo dos nenos. As nenas tiñan outros soños moito máis realistas, pensaban noutras profesións e querían ser doutoras, enfermeiras ou mestras. Os nenos queríamos chegar a xogar no Celta, no Barça ou no Real Madrid, pero primeiro había que pasar polo Antela, eso era inevitable. Eu recordo nas casas baratas, cando pasei a miña primeira infancia ali, xogábamos nun campiño por detrás tan pequeno como un salón, non era moito máis que un salón, e ali metíamonos 22 cunha pelota, eu non sei como non nos asfixiábamos, e xa soñábamos daquela todos con destacar no fútbol. A min a oportunidade chegoume nos xuvenís, pero antes eu viña dun colexio dos salesianos e xogara nos cadetes e nos alevíns, pero cando cheguei aquí, aínda por riba son do mes de agosto, pilloume os xuvenís con algúns que eran un ano maior que a min, co cal non me quedou outra que xogar ou ben de reserva ou de porteiro. E non sei por que acabei de porteiro. De feito, hai unha foto aí na que estou de porteiro e estou me poñendo de pé para aparentar un pouco máis de altura, porque costábame chegar ao travesaño. O ano seguinte, por sorte, algúns dos meus amigos, o Toncho, o Gude, pasaron a xogar ao primeiro equipo e quedou un espazo para min e pasei a ser dos maiores e xa xoguei de dianteiro centro. Acabame de dicir un amigo meu que era moi chupón. Non o sei, pero creo que era máis chupón que a min. A dianteira, eu tiña unha dianteira que era de luxo, que era o Meño por unha banda, o Julito do Lulo por outra, que eu creo que tiña moi bo regate, tan bo regate que a veces ata se regateaba a si mesmo. Eu creo que ainda chupaba máis que a min.
faltábanos algo de forma física, pero técnica tiñamos para exportar, eso seguro. Eu tiña unha idea de como foran as cousas, e como teño andado dun sitio para outro, vas esquecendo e mesturando, e como teño tanta imaginación de escritor, pois imagineime que algunhas cousas que me aconteceron que foran de outra maneira. E onte atopeime o Antronte Comeño na rúa e puxome o tanto de que as cousas non eran como eu pensaba. Eu pensaba que os maiores, o Antela, fui xogar unha vez co Antela a Tomiño. Eu pensei que me chamaran polos meus méritos de dianteiro centro, pero parece ser, marquei un gol, recordo que xa me extrañaba un pouco na miña memoria que o porteiro, que era un tal Moreno, que en vez de xogar na portería xogou ese día de extremo dereito e foi o que me deu pase para meter un gol, que non sei se gañamos ou non, pero eu sei que gañei eu a miña ilusión de meter un gol. Pero parece ser, dixo Momeño, que non foron por meus méritos, senón eses días andaban as cousas mal, creo que protestaban os xogadores do Antela porque non lles pagaban, entón non lle quixeron ir e chamaronnos os xuvenís. Veuse o mundo abaixo, porque eu pensei, incluso unha vez, eu sigo xogando a fútbol sala, facendo cousas que non se deben facer a miña idade, pero a veces, cando te xogas a fútbol, cheguei a xogar en primeira regional e metí un gol, pero me parece que o de meter o gol foi verdade, pero non lembro que chovía moitísimo e fora un día desapracible, pero a cousa quedou aí. Despois tamén, para ser un bo futbolista precisase moita disciplina. A min coincidiume na época na que marchei despois para Santiago, empecé a fumar. Era tamén moi duro para os futbolistas ter que ir á rúa mentras os compañeiros se divertían nas sesións do Anduriña ou do Ideal 6 e ti chegar ás 8 ou ás 9 cando a festa se remataba. Aí quedou a miña, digamos, o meu futuro de futbolista. Pero si é verdade que a primeira gran emoción que tiven eu de pequeno foi a raíz do fútbol. E do outro día que me regalaron a bicicleta. Compiten as dúas historias. E quero traer a memoria aquí, antes falouse, pero quero traer a memoria aquí dunha maneira especial. Hai unha persoa que figura nese primeiro recordo, que foi un día para min especialísimo, que foi o Marucho, que está moi, como xa se dixo, moi ligado ao Antela e a súa historia. Estive vendo as fotos e vin que aparece en moitísimas fotos sendo xogador. Ese gran regalo que me fixeron a min, a parte da bicicleta, un día apareceu o meu pai, eu debía ter 6, 7 anos, teria que mirar nas hemerotecas para ver exactamente o ano que foi, pero foi unha entrada para ver o Celta Real Madrid en Balaídos. Debía ser o ano 70, 71, e ala apareceu o Marucho e foi con meu pai naquele Ondine, aquel coche que creo que era de segunda man, chamaban yo Polilla, salí aos meus veciños, non sei por qué, porque sempre estaba moi limpo, pero o caso é que íamos no coche e o Marucho veña a falar con esas bromas, contándome a aliñación do Celta, do Real Madrid, que eu sabía perfectamente porque tiña prácticamente todos os cromos. A euforia que tiña o Marucho non ativo o coche, porque chegando a Ourense deixou-nos tirados. Non sei como fixeron, eu creo que non me recordo. Collemos un taxi, leváronos á estación de San Francisco do tren, fomos en tren e chegamos ao partido. Aquilo foi impresionante, porque claro, estamos falando de ir a Moreira e de repente verte en Balaídos, nas bancadas, aquel ruido, cada vez que Amancio se achegaba á área, aquel ui, cada vez que meterán os goles, e a máis gañou o Celta, iso non se me esquece, 2-1. Non lembro se foi o Marucho ou foi o meu pai que compraron un libro da historia do Celta que vendía moi mal encadernado en azul, color azul, celeste, e ao rematar o partido eu estaba totalmente aínda levitando. O Marucho, non sei como se lle ocorreu, e dixo, vamos esperar. E ala nos puxemos nun lado do estadio, ali esperando, e eu digo, que facemos aquí? E digo, ainda por riba temos que coller o tren, non sei cando vamos chegar así. Empezaron a sair os xogadores, esperou a que se ducharan os xogadores,
foron saindo do Celta, do Deportivo, e vinos de cerca, e fomos detrás deles, e metémonos nunha cafetería. Daquela os xogadores eran bastante máis accesibles que hoxe en día, e agora nos metemos detrás deles nunha cafetería, e ala vexo os meus ídolos que estaban nos cromos, vexo a todos ali, e o meu pai foi co libro que me regalaran, e tiroulle do abrigo a Amancio, e dixolle que si lle podía firmar, e Amancio estaba comendo, non se me esquece, un donos, e máis tomando un café, dixolle que non, que estaba queixouse, e dixo a Marucho, vaite. E fun eu, era un macaco de 6 ou 7 anos, tireille do abrigo eu e dixo, aquí si chaval, firmoume ali, firmoume Fernández Amado, firmoume García Remón, non sei se era García Remón ou Miguel Ángel, aquilo teria que miralo, e salín dali totalmente emocionado. Para mí foi un día fantástico, non sei onde rematou ese libro, perdino, tiña realmente moito valor, pero foi nese xesto, seguramente no mesmo xesto de que o día meu pai me dixo ven comigo a Moreira, onde se forzou, pois, se forxou a miña paixón de afeccionado do Celta e do Antela. Aí está a miña fidelidade por estes equipos. É verdade que agora prácticamente o fútbol para mí non ten tanta importancia, vexo moi poucos partidos, pero sempre, todos os luns, dende hai moitísimos anos, é raro o luns que non vou ao periódico para ver como vai na clasificación o Celta e o Antela, ou o Antela e o Celta. Sigue sendo para min un motivo de recuperar, de alguna maneira, esa emoción que me transmitiu o meu pai e que tamén me transmitiu o Marucho e outra xente como a eles que facían que o fútbol fora moito máis que unha rivalidade, unha competición. O fútbol era tamén unha maneira de sentir, de vivir un domingo que era para un sitio como Xinzo, era ter algo diferente que facer. Por lo tanto, doulle os meus parabéns a Miro polo seu traballo, o Antela, agardo que cumpra 100 anos máis, ainda que non esteamos aquí, e sobre todo a todos os pais que de alguma maneira teiman e insisten moitísimo en transmitirlle esa paixón non só polo fútbol, sino polos deportes, ese sacrificio de acompañalos constantemente para que os seus fillos tamén teñan esa ilusión. Moitas grazas.